tal, señoras e señores? Son as 6:32 minutos da tarde. Como cada tarde estamos aquí no A Voltas co Prato cociñando en directo, cociñando na Televisión de Galicia, que nos encanta todas as tardes que nos acompañedes. Xa sabedes que podedes seguirnos nas nosas redes sociais, @A Voltas co Prato, por favor. Seguídenos. Se a receita é cousa vosa, da xente que está na casa, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos. Saltou a noticia. Non me trabei nada na presentación. Ostra, non estábamos escoitando. Isto é moi bo, eh? É bo. Bueno, é case tan raro como a que gañe Xulio. O sea, é das cousas máis raras deste programa. No. Eu levo 2 victorias seguidas. Levas 2, non? Entón é case... Hoxe, hat-trick. É case tan raro como que gañe Begoña. No, eu perdí unha vez solo. Pero perdiches. Perdín unha, claro. A ver. Hoxe que día é? Seguramente, hoxe é martes. Entón ganei unha. Martes nin te cases, nin embarques, pero imos cociñar no A Voltas co Prato, imos ver que nos trae milagros de Ordes. Son milagros de Laraño, de Santiago. Hoxe vamos a preparar unhas pencas rebozadas. Pois son uns tallos de acelgas. Lavamos as acelgas ben, os tallos, salámolos, rebozámolos en fariña e en huevo. E fríes, reservámolos e temos unha carne preparada ou preparámola igual. Despois, un jarrete, pois unha pescada con uns guisantes e nos sirve pois para acompañar en vez de patatas, pois eso. Está buenísimo. Que os cociñeiros se poñan as pilas porque vou ser moi estrita con eles. Milagros, tranquila, Tranquila que ves un pouco lanzada. Perdón, Milagros, porque sei que eres de Santiago, non de Ordes, así que Milagros de Santiago estará connosco no A Voltas co Prato. Ela propoñía as pencas rebozadas, non? Sí. Ou recheas? No, rebozadas. Rebozadas ou recheas? Rebozadas. Rebozadas. E ti como vas facer, Xulio? Recheas. Vale, perfecto. Pero rebozadas. Pero rebozadas tamén. Sí. As pencas, por certo, que son as pencas? A ver, Begoña. Pois esta parte é o cañoto. Que é o que? É o cañoto. Aí está. Mirad, teño toda a familia aquí. Toda a familia comigo. Estamos cheo de cañotos. É findano aí. No, É digo, findano, hai moita xente. É findano na miña casa. Hai moita xente que as tira, que as desbota, que non as utiliza, pero hoxe nós aquí, aproveitamento de receitas no A Voltas co Prato. Ti vas facer rebozadas e recheas? De xamón e queixo. De xamón e queixo, que boa idea, Ti estou riquísimo, recheo de xamón e queixo, Sí, ten que dar gusto. Begoña, como vai facer? Pois eu vou a facer outra cousa, vou a facelas nunha salsiña de amendo e xamón. Con un caldo de xamón. Ti imagíname a min Con nunha almendra. salsiña. Madre mía. Cun caldo, vamos cociñar no A Voltas co Prato, temos pencas hoxe para todos vós. Veña, vamos, Xulio. Ala, vou con el, marcho con el. Veña. O primeiro... Ahora, como quito esa imaxe Ahora na como cabeza. quites esa imaxe, Ahora, ten a vida xa fastidiadísima. Bueno, vou ocupar a mente. Vale, mira. ocupa a mente. O primeiro que temos que facer é limpalas. Limpar un cañoto. Isto é unha acelga, este é ti, Sí. este é a acelga. Vale, perfecto. Xa este é a folla. Vale, entón... Vamos a aprender a limpar, que non é complicado, Non, non? é moi sinxelo, mira, Vale. xa verás. Vamos a quitar a parte verde. Perfecto. E quedamos co que é o branco, sempre dicimos o branco das acelgas, das verduras en xeral, non? E Que moita despois- xente non lle gusta, pois... Eso é. fixades. A parte pola que foi arrincada, vamos a cortar tamén. A parte de abaixo, porque igual ten restos de terra ou non, de estar en A contacto coa terra. folla vamos a utilizar tamén, Vale, mira, entón agora vamos a facer a altura que queiramos, Sí. un cortiño, vale? Porque... E doblámosla así e tiramos da parte longa. E mira, Espera. Mira. Espera. ves? Espera, acabo de alucinar un Quedou pouco. aquí todo o pelixiño. Queda como o pelexo, mira, está no vendo Eso na casa. é o que se fai pelexo ven na desagradable. casa, é o que se fai normalmente, isto de aquí, é o que se fai desagradable, non? Isto cortaríamos yo tamén, o lateral, Vale. e outro lateral. Vale. Mira. Entón, eso é o que normalmente nos parece un pouco máis desagradable cando comemos os Eso. cañotos ou as pencas. Mira. Entón, podémolo sacar facilmente, non é complicado. Eso, esta parte xa quedaría limpa. Entón, Vale. damos a volta con a axuda dun cuchilliño, tiramos e sacamos o resto. Vale, ven sendo Vale? como pelar un chourizo. Como- Non, sí, un eso pouco é. así. Un pouco má- Precisión de galego de picoteo, non? Eso é. Precisión galega de picoteo. Pelar o chourizo, o salchichón... Así non aprendes na vida, Que é? Mira, É isto así. sirve. Este é
moi boa de limpar a acelga, vale? O cardo tamén é moi boa de limpar, a penca do cardo. A da borraja é un poquinho máis complicada porque é máis delicada. Esa sae moi ben, Pero esta sae, mira como sae. Fixadevos como sae. Ves? Vale, entón, teríamos a limpa. Que facemos? Un caciño con auga, un poquinho de sal, e cando ferve, botámola a cocer. Esta, como ves que é moi tenriña, con 5 minutos valeríalle. Que son estas que teño aquí. Esas xa estas cocidas. Estas coceron, é a mesma, e coceron, é unha irmá. E coceron 5 minutiños. Vale, entón agora xa temos... Queda medio transparente, non? Claro, xa temos para traballar. Que chula. En cru tamén se pode comer. Cortámola moi finiña e facemos unha saladiña para acompañar unha ensalada. Está moi ben. Por certo, a xente da casa, se algunha vez cociñastes as pencas da celga ou do que sexa, chamade ao Voltas co Prato. É 664-483-419, o teléfono do programa. Como cada tarde recibimos chamadas, contádenos cousas das vosas receitas. E, por certo, moi atentos porque, que pasa tamén? Que repartimos cartos. Claro! 50 euros dunha vez, 50 doutro. No Voltas co Prato, moi atentos á Televisión de Galicia, cociñando en directo. Bueno, pues mira, ahora vou empezar a facer un sofritiño que vai ser a base da miña salsa, porque é o que máis lle vai levar, vale? Allo e ceboleta, e despois vou na terminar con piñós, un poquinho de xamón e un poquinho de tomate. Vamos facer unha especie de pesto vermello. Vai ser como un pesto vermello, entón agora vas picar todo. Agora vou picar. Pois mentras faz o traballo máis laborioso, no que eu non fago falta ningunha. En este tampouco me facía falta. Vale. Marcho con Begoña. Vamos alá. Que tal, cañotas? Que tal, como estás? Ben, mira, estou facendo un sofrito porque vou empezar dentro dun ratiño a miña salsa. Xa estás aí sofritindo, non? Sofritindo un pouquiño de allo, un pouco de cebola roxa e un pouquiño de ceboleta. De ceboleta, vale. Sí, pequena. Isto é para despois facer unha velouté de xamón. Mira, unha pregunta. Isto é unha pregunta seria. Por que vos gusta tanto a Xulio como a ti a ceboleta? Porque é moi tierniña. A min gustaba moito o sabor que lle dá, non é tan fuerte como unha cebola. Chamase cebola tenra, non? Claro, depende que cebola uses tamén. A min a roxa tamén me gusta moito. Escoita, pasouche algo ca cebola? Por que? Porque me choran os ollos. Porque estás chorando. Sí. Pero estás ben, non é pola cebola, non é por nada do programa, nin por culpa nosa, non? Non. Estás emocionada, claro, é que cociñar... Está moi contenta de verte. No, de... Cociñar cañotos, claro, é normal, non? É inspirador. Mira que ben os corto, mira. É inspirador. Con moito estilo, mira, eu vou cociñar con diferentes cores. Que chulos son, Son chulísimas, mira que bonitas. Fixadevos, vermellos, laranxas... Esta é unha... Esta é preciosa. Mira. Ala. Esta... Sabes que parece? Parece unha leituga destas rizadas. A ti, quen vai comprar? Tú poucas veces vas. Que ó? Sí, tú vas. Parece unha leituga rizada ou non? Bueno, a ver. A ver. É máis ben unha berza, parece unha berza riza. Como unha berza, vale. Sí. E pelase igual, dá igual o color a cor que teña, non? Pelase igual que estaba facendo Xulio. Están moi tierniñas, non lle fai falta casi facer nada, Eu saco así un poquinho estas fibras así, que son un poquinho máis gordas, pero están moi tierniñas. Ben, ves que mira. Claro. Eu creo que podemos chamar a convidada do día de hoxe a ver se ela pela igual ou non as pencas. Vamos chamar a Milagros de Santiago de Compostela. Un aplauso para ela. Benvida, Milagros. Hola, que tal? Como estás? Ven por aquí, Estou por aquí. Como estás? De maravilla. Estás ben? E ao teu lado? Bueno, vamos, de maravilla, Non hai máis que decir. Nunca parte tan boa de berza biches diante tú, Non. Verdad? Nin da felga. Non. Digo, Milagros, ti como fas coa penca? Como a limpas? Fais igual que eles, que están así pelando un pouquinho? Pero a veces non lle quito eso, Ah, non? Non, a veces non. Si teño moito tempo, si non, xa van así. Xa depende un pouco do tempo de traballo. Se a ti arliña, non lle fai falta. Vale. Lago é listo. Exactamente. É para traballar. É a comer. Pois mira, que nos conte Begoña como as vai facer para que saibas ti como vai o conto. Bien. Vale, veña, Begoña, Pois eu vounas a escaldar un pouquiño en auga, e depois vounas a meter vounas a fritir, e vounas a meter nunha salsiña unha velouté de xamón, que vou facer cun pouquiño tamén de améndoa. Vale, espera, unha velouta que é? Unha velouté, pois é como unha bechamel, pero que se fai cun caldo. Podela facer, por exemplo, tamén de pescado. É un caldo mel. Como estás? Unha bechamel de caldo, vale. Ti tamén lle faz así como bechamel ou non? Non. Nada? Non. Nada máis? Eu rebozoas con fariña e huevo, e así me encanta. Aí xa está. Pódense facer de máis maneiras, pero a mí é como máis me Ti vas polo método, se che gustan así xa pa que É que a mí, cambia. exactamente. Vale, moi ben. Si me dan en outro lado feitas, Home, xa, se che dan feitas xa as como probas. hoxe, seguramente. Vale, pois mira, ten a escaldar xa aí Vámonos a escaldar. as pencas. Ui, que me caiu unha. Pero canto tempo estés aí escaldando? Nada, isto 3 minutiños fora. Vou deixar que me suba un pouquiño o fervor e xa retiro. retíralas. Estas son moi finiñas, entón
depende do grosor que teñas. Fanse antes. Claro, fanse antes. Cáldanse antes. Pensa que, mira, que folliñas. Sí, sí, Son sí. unha maravilla. Gústame moito o que ten aquí, porque ten moito colorido, verdad? Sí. Estes cañotos teñen moito colorido. Hai nos vermellos, laranxas, sí. verdes, amarelo incluso. Sí, Está moi señor. chulo, así. Vai dar un prato colorido, non? Quedache moi ben a hortas e as pós. Ai, sí. Che preciosa, sí. Pero ahora hai que traballala, Home, pero Home. sabes o que che Pero- digo? A celga inza por todos lados. Eu se expoño vai ir Si eu. aquí o señor A sacala, arrancala, si eu. É máis as achalas. Bueno, si. Quitarlle as ervas. Estás ti que si. Ai, non. Puxenas un ano e tuve en pasete. E despois... Pa 7 anos. Pasete, Porque se dá moi ben. Claro. Sí, sí, medran un ollo outra vez, medran seguido. Salen, pos un rego e tes. Vale. Sí. Pois, imos ver como vai Xulio Mato. Vamos A ver, para Milagros. Vamos Veña. alá. El, ponte Milagros. para diante. Que tal? Adel van Mira. con sorpresa. Sí, eu Ai, vonas, sí. vonas facer parecido a ti, que as vou rebozar tamén con fariña e ovo, pero vonas rellenar con un pouquiño de xamón e un pouquiño de queixo. Teñen boa pinta, verdad? Verdad. Entón, mira, están cocidas xa, están cocidas con chisquiño de sal, entón non lle vou botar máis. Vale. Entón simplemente poñemos A ver, unhas pencas, este pinta moi ben, é moi sinxelo, verdad? é moi sinxelo e polo menos comes algo de Sí. sustancia, porque Claro, porque, claro. Porque, a ver, sí que é fácil porque está utilizando queixo lonches de barra, do Eso, que compres no Sí, super. e xamón E o xamón igual. tamén. E o xamón o xamón igual. Entón non ten moita Pero bueno, máis se historia. tes un queixo que prefieras ti na casa, podes utilizar Sí, sí, tamén, sí, cortando sí. finiño, vou baixar un pouco aquí. Despois que faz, rebozas esos paquetiños Despois que estás estes facendo, paquetiños ese vou pasar sándwich por, de vou pasar por penca. fariña e ovo, e despois con este sofrito vou facer unha salsiña. Moi ben. Unha salsiña con piñós, Sabes para que está ben? con Para os tomate. netos e para os fillos, para que Sí, coman así un para que pouco coman a de verdura, sí. Os nenos comen moi ben así. Ti crees que lle gustaría así aos máis Eu cativos? penso que sí. Porque Milagros. como vai un pouquiño disfrazada co xamón. Claro, a ver, o xamón e o queixo gustalle a todos os nenos. Sí. A maioría. Que era verdura. A verdura, claro. A verdura é máis complicada, verdad? Hai que, O hai que disfrazar primeiro, un pouco. Claro, claro, o que sí que fago primeiro se cala un pouquiño Pasa o que papel sí, porque secante, solta vale? moita agua. Se non vai soltar moita... Eso, efectivamente. Ben, Milagros, chegou o momento de que me digas quen crees que pode ir máis da túa idea. Cal crees que che pode gustar máis dos dous? O de Xulio, así, esa especie de sándwich que está facendo coas pencas, ou tal como se está facendo Begoña? Vale, podo facer unha pregunta? Podes. E a ti cal che parece? Mira, si queres que me molle eu, vou dicir... A ver si... Digo a ver. xo eu. Begoña. Begoña. Home. Vou dicir Begoña simplemente por levarlle a contraria a Xulio. Pois eu, dixo Xulio... Vale, pois xa está, pois moi ben, Milagros. Xa está, estamos Tes razón. empatados. Por Milagros, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? De acordo. Un aplauso para Milagros de Venga, Santiago, que hasta está con nós con Voltas co Prato. Que maravilla, Vamos con Begoña. A ver, contame. Xa estou, vou a sacar xa. Mira, xa están. Oh, Porque ahora ainda vamos a mi mai, vamos pasar por fariña e teñen o vamos a colorido dos freír. pementos, Sí, son superbonitas. O vermello é vermello do pemento. Sí. Que chulo. Mira que bonitas están. É soltan cor, Sí, sí. Porque soltan a auga cor. queda colorida. Mira, os A auga dedos. queda- Teño os dedos roxos. Sí. Vaiche soltando aí un pouco de pigmentación Sí. culinaria. Que pasa? Pigmentación. verdad. Pigmentación. 4 sílabas, cañotas. E vou aproveitar todos os cañotos. Eu aproveito de todos, tamén das berzas, Sí, xa, Sí, xa. pois pelollas, e deixo o centro, e cozos e tamén están super bons. E o do brécolo así, que tamén hai xente que o tira, e vou aproveitar toda a verdura. Da verdura. Hai Prácticamente. que ser sostenibles. E non lle tiras nada ás ovellas, nin nada. Ah, as pitas. Non teño vellas. Bueno, eu que sei. Creo que temos a alguén do outro lado do fío telefónico que quere falar con nós a ver que nos contan. Hola, Meli, que tal? Boa tarde. Meli, Hola, buenas tardes. estás aí? Sí, aquí estou, De Moaña eres? de Moaña. Que bonito é Moaña, Sí, É preciosísimo, Beli? A verdade, a mí é me moi encanta. bonito, ti conócelo. Eu coñezo, sí, coñezo. De feito, o Sí? primeiro programa que fixen en entretemento de televisión de Galicia fixeno en Moaña. Así que mira. Mira como Ui, iso sí que bonito, eh? Ves? Pois sí, a verdade é que sí. Oiches, ti aproveitas as pencas, os cañotos das acelgas ou non? Pois claro que sí. Sí? Por E que certo fas? que están moi boas. E que faz con eles? Rebózonas en fariña e ovo. Vale como acompañamento Sí. con a carne, con peixe, con algo. Faz un pouco como Milagros, que é a convidada que temos hoxe aquí, que ela reboza así simplemente xa o que utilizou de acompañamento para picotear un pouco. Para Claro. picotear, están moi boas, por certo. Que guai, E que Como fariña mola. usa? Eso, que fariña usas? De trigo.
Trigo. Ben, eu tamén, hoxe uso de trigo. Sí? Sí, hoxe sí, hoxe uso de trigo. Está topísimo. Bueno, Beli, oiche, ti, vendo as dúas receitas que estás vendo, cal dirías que pode gañar hoxe? Ui, pois non moi difícil, De eso se trata o A de programa. Julio está moi boa, pero non sei. Terme que dicir unha, Beli, por favor. A de Bego, voume quedar con Bego. Bueno, por Begoña Bueno, Vázquez. co- Begoña correctiva. Vázquez. Eso. Mira, menos mal que vai Milagros un pouco bancando por Xulio porque está o pobre deprimidísimo hoxe, Oye, Julio, pobre. eu tamén te quero, Bueno, Beli, mandamos un bico xigantesco, vale? Moitas gracias por chamar. Igualmente. Chao, chao. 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 Como van os sofritos? Vai ben o teu? Moi ben, sí. Sí? Sí, mira, xa lle Estás botei... ben? Sí, home, sí. Vale. Xa lle botei os piñós, deixei-nos dorar un poquinho, agora botei un poquinho de viño blanco, vale? Ui, Pa- sí que pa desgrasar- recendo o viño branco, Para desgrasar Sí, todo sí. eso, agora vou botar o tomate, tan pronto se va por o viño, e xa os dos É un tomates. pouco, vas a botar un pouco de xamón ou non? Te lo he picado, sí. Ai, dixen o tomate, Sí, non. O de xamón, xamón, o xamón picadiño e despois os dos Os tomates. Moi ben, pois está marchando aquí o sofrito de Xulio de Begoña. Meu tamén Como está, tes? sí. Xa tes listo? Sí, aí vou. Por mira, mentre se rematan as cousiñas, vamos contar a Galicia 4 cousiñas sobre as acelgas, porque as acelgas danse de maravilla na nosa terra, pero moitas veces non lles damos moito valor na cociña, xa que o seu sabor, algo suave, non é do gusto de todos e de todas. Seguramente por iso, en moitas receitas clásicas, van acompañadas de xamón, pasas ou mesmo legumes para lle dar un xeitiño. Pero ese problema que temos coa folla non o temos coa penca. Quen as proba, repite. Que non vos dea medo a súa apariencia dura e correuda, porque a natureza non fai as cousas ao chou. As pencas, ben preparadas, son un auténtico manxar, tanto se as facedes con recheo, rebozadas ou cunha boa salsa. Ai, e se tedes ánimo viaxeiro, ide por Valdeorras, porque ali preparan empanada de maravallas. E que é iso? Pois unha empanada con acelgas, chourizo, touciño, en fin, unha delicia, xa o sabedes. E para máis información, revisade, como sempre, as nosas redes sociais, @avoltascoprato, que ali estamos para vos as 24 horas do día, os 365 días que ten o ano. Estamos aí sempre. De feito, contesta vos Begoña, Vos mandar e di Begoña, que pasa? Que queres ti, verdad? Fa o que queiras, bueno, a mí. Sí, sí. Sí. Está ali no Instagram, Non hai contéstache. problema. A veces contesta un pouco brusca, así como era. Pero bueno, non pasa nada, nós queremos la igual. Bella, Bego, como vas? Vou moi ben, mira. Paseinas por fariña solo, vale? Non lle botei sal, porque como o meu caldo é de xamón, xa ten sal suficiente. Vale, a ver, que queremos ver iso, Vale, entón, esperas que este un pouco... Claro, ten que estar un pouquiño quente o aceite. Vale. Cando empeza a burbuxear, xa Sí, botas unha para probar, despois vas falle así. tirando, non? Claro. Aí está. Xa está. Bueno, simplemente as pasaches por fariña. Solo por fariña. E agora vou empezar a facer a salsiña. Buah, van estar riquísimas, Están moi boas. Van estar riquísimas, de verdade, Bueno, riquísimas van a estar estas. Tamén van estar riquísimas as de Xulio, tamén. É que vos pensades que non, pero é moi difícil, É moi difícil lidiar con esta xente, Non é sinxelo, non. É peor lidiar co presentador. Bueno, eso é... Sorte que tes. Digo eu, despois de estar fritindo aquí as pencas, que faz con isto? Simplemente vou deixar que se fritan. Vale. E agora o seguinte que fago é, na salsiña, xa teño aquí, botei un pouco de manteiga. Vou Esta era unha engadir... velouté. Unha velouté, sí. Vou engadir un pouquiño de fariña. Que porcentaxe? Por máis ou menos sobre uns 30-40 gramos por litro. Dicíamos que é como unha bechamel, para a xente da casa, velouté. Pero faise con caldo. En vez de usar a parte láctea, o que usamos é un caldo. Moi ben, usamos un caldo. Sí. Que guai. Neste caso, que caldo utilizaches? Vou usar un caldo de xamón. Vale, vas usar un caldo de xamón, Sí. é verdad que dixeches antes, perdón. Deixo que a fariña se cociñe para que non sepa así moito a fariña. Non? Sí. Vas ben. Entón, vámola deixando así un pouquiño. Aí vai. Doulle caña. E o que queres agora entenda é que espese un pouquiño. Claro, agora o que vai facer cando lle boto caldo vai empezar a espesar. Como se fora unha bechamel de croqueta, simplemente que feita con caldo. Ti pensas que eu sou un parvo redondo, pero ves? Ainda vou aprendendo cousas. Pero aprendiches moitísimo, Ainda vou aprendendo cousas. Estamos porque orgullosos. ademais de non ser parvo redondo, son boa persoa e reparto cartos coa xente. E mire, incluso, como que me meto contigo, vou repartir cartos contigo. Vale. Pareceche ben? Vale, pero cal é a pregunta? Ai, ti non o sabes? Ai, non sei. Seina. Non sei. Sí, claro. Sábela? Sí, claro. Mira, digo chego, que eu si que sei. Que puxo máis ben, de recheo Xulio nas pencas?
xamón serrano e queixo. Estás seguro? Hombre, mira, aí van. 664-4834, un novo teléfono do Voltas co Prato. Chamade, por favor, 50 euros en xogo. Que puxo de recheo Xulio nas pencas? Xamón e queixo. Estás seguro? Hombre, mira, aí vai outra. É o interior do sándwich mixto de toda a vida. Eso, Non, É xa o está. sándwich, pero un poquinho máis sano. Aí está, 664-4834-19. Veña, como Mira, vamos? un poquinho... Mira, pasamos Pasámolo primero por fariña. Por fariña. Sacudimos o exceso de fariña. Moi que ben. Estaba facendo así. Metémola no ovo. Moi atentos aos trucos que damos no programa, porque antes xa secaches un pouco as pencas. Sí, para que colleran ben a fariña. Aí está, seconas un Eso é. pouquiño co papel de cociña, como este que temos aquí. Eso, Co papel de cociña. Ese é un novo que teño ahora Para cando as saques, para non? sacalas, eso é. Perfecto, Por exceso de entendido grasa. perfectamente. Vale. Entón, despois o que fai é pasalas por fariña, sacúdelle un pouco o exceso. Eso é. Ovo. Directamente o ovo E a xa, fritir. E a rebozar. Moi ben. Con lume Maravilloso. non moi fuerte porque non queremos que nos queden moi oscuras, vale? Que se vayan facendo poquinho a pouco, ves? Que queden doradiñas, pero sin oscurecer. Ah, porque ves? se escurecen Claro, rápido. claro, o ovo como cando faz unha tortilla Ah, francesa. vale, dilo polo ovo, vale. Pensei que dicías polo interior. No, Vale, vale, interior non. O interior está protegido polo ovo. E isto vai cunha salsa de Isto vai con unha tomate, salsiña, fundamentalmente. eso é, sí, pero como ves, botelle os piñóns e botelle tamén agora as folliñas da acelga. Vai quedar como un E pesto recende moi vermello. ben, Sí, Claro, sí. ti Vai que ser como estiveche en Italia- un pesto vermello. E que estiveche en Sí, Italia, pero pesto non comín, pois non comiche un Non pesto comín. como este. Na vida, non? E a Nin os piñós- italianos fixeron un pesto como o que está facendo o Xixulio. Bueno, en realidad non é un pesto, É A partir do pesto a versión- derivamos eso. a versión do Mira, pesto de ten seguida. o tomatiño concentrado, tomate triturado, a ceboleta, o allo, os piñós e a folla da Buah, cheira moi propia ben, acelga. Xulio. Querelo probar, Sí, por favor, sí, Si sí. me lo estás pidiendo a gritos. Me cago na... Pero que faz, muller? Estou fritindo un pouco da folla. No, que me fritido fai non, falta. estamos queimando aquí a todos. A ti e a mí non. Suerte tiveches, que levei eu, A ver, Están chamando, cañote. xa sei. Non molesten al señor que está comiendo. Oh! Xa! Hola, que tal? Boa tarde. María! Xa está, María. non te Boa alteres. tarde. María, pero que está facendo Begoña aquí? Estou fritindo María. unhas follas. María, estás aí? Sí, estou, Ah. sí. Perdón, Estou mira, escoitando. é que me pilles cunha culler na mão, defendéndome de claro, Begoña. Tú siempre tes algo que probar. No, claro, é que o programa é de cociña, María. Que cociñen e tú a comer, non? Claro, é que o programa é de cociña. Se fora un programa de picar pedra, estaría picando pedra. No, no estarías ti. Para bien. Non estarías ti. Bueno, María, como estás? Ben, e vendemos a vos encantada. Ai, pois nós encantadísimos de falar contigo. Sí, pois eu encantada de falar con vos. Bueno, Por fin. oíche, xa que te Dime. vexo tan faladora, tan predisposta, ti quen crees que vai gañar? Pois non sei, é que me encantan os dous, entonces non che podo dicir. Dasme que dicir un, María. Pero as pencas como as fai Xulio, eu facía faguas, bueno, as follas que non as fago, solo con queixo, sin xamón. Vale. Ti eres fan do programa e ti Pero queres os xamón dous, está verdad? perfecto. Ti eres fan do programa e queres os dous por igual. Igual, Claro. e cando ven Merchi tamén. Claro, como se Moi fora, ben. claro, como se fora mamá, papá e tía Merchi. E ti, claro, a Non, quen claro. quere máis, a papá ou a mamá? Claro. Vamos os tres. Bueno, vamos alá. María, por 50 euros, que puxo de recheo Xulio nas pencas? E xa chu dixen xamón de serrano e queixo. Moi ben. Moi ben. María, tes razón, pero eu como presentador teño que darlle así un pouco de ceremonia, sabes? E facelo perfecto o todos, así que me encanta. Vale, María, pues mandamosche un bico enorme e por favor, ven un día. Bueno, vale, eso xa No, vai no. ser máis difícil. Por qué? No, tens que vir un día. Un Bueno, día tens que vir. vale. Veña, un bico Ahora, enorme. Vale, Chao, chao. igualmente para vos. Non Un colgo saúdo. ahora, verdad? Como? Non colgo. Non colgues porque che teñen que coller os datos, María. De acuerdo, Claro. vale. Veña, un bico. Muchísimas gracias, boa Un tarde. bico. Chao, chao. Adiós. Chao. Fixeche de burla, Está rematando. Fixeche de burla. Por qué? Nunca, Vicky. Por qué? Falache así? No, non pretendía para nada. Non me digas, pues- non me digas, María. No, eu só me meto con Xulio, María. Eso é. Eu non me meto co resto do mundo, Ahora vas marchar, que vos É a única vas persoa saltar. que me meto... Cuidado, que Me salta. cago na leche! Pero, por favor, pero que vos pasa hoxe? Porque salta, o botar as follas, Pero, escoita, isto é para comer, é é para matarme de para adorno? comer, é para comer. Quedan moi bonitas, quedan crujientiñas e moi ricas. Sí, quedan cruxientes, pero
Crocantes, pero Te sopa, matan. mira. Sana, xa está. Hala. Vale, vou con Begoña, porque Xulio está rematando e creo que Begoña agora non ten nada fritindo que me poida matar. Un tomate, ten cuidado, que se salta tamén. Cuidado, No, sale. de verdad? Sí, home, sí. Pero sí que están Un segundo saltando. solo. Vou, de verdad, vou falar coa xente do programa Mira. para prohibirlles este tipo de receitas. Teño a salsa xa rematada. Ai. Vou botar un poquinho máis de caldo. A ver. Mira que bonita queda. A salsa queda moi chula. Sí. A salsa queda moi chula. Ahora, tedes a cociña que dá Mira. justo veloxe, Que Ves? pasada. Mira que quero que vexas a textura que ten. Mira. Ves? Ai, que se me cae o... Sí. Espera, que se me cae o micro. E se non me escoita a xente da Non te casa. poñas nervioso, home. No, no, é que se me Xa non soltou. salta máis nada. Xa non te salta máis nada. É que se me soltou, xa está. Aí está, xa me escoitan ben na casa. Mira, teño que as pencas, mira que bonitas quedan. Quedan moi chulas. Ah, É podo probar precioso. unha? No. Bueno, veña. A ver, no. Estou comendo a familia. Ai, Dios mío. É canibalismo eso, Veña, dalle aí. Ala, Dá mira. Begoña aí xa, na súa salsiña. Na Na súa salsiña. salsiña, cas pencas, dándolle voltiñas. Listo. Que rico, que rico. Xa está. Moi ben. Listo, Tentino xa con esta está. tixola, Vou falar co público, ide preparando, veña, ponte a preparar, que vou Eso falar estou. vou falar co público porque vos de verdade, é que sodes o peor, Hola, que tal, como estamos? Ben, todos e todas por aquí. A ver, Milagros. Cuéntame. No, contame ti. A ver, que queres que che viches- conte? Ti viches Milagros como estuveron atentando aí contra a miña persoa, que me estiveron tirando aceite. ben seguro. Ves? Son contra ti todos. Van contra min. Vou ter que volver eu por ti. Ves? Que estaba máis rica, a receita de Xulio, a de Begoña ou a de Cañotas? A de A Cañotas. de cañota, hombre, todo. A de Cañotas, home. Hombre, non tes abuela. Sí, O home, tes? sí, Tes? o que pasa é que tamén me quero moito. Ah. Claro. A ver, contame, vendo as receitas que estás vendo, ti cal crees que che pode gustar? As dúas. As dúas. Ti non te mollas nada, Milagros. Non me mollo porque mentres que non probe, que dixo? Xa, home, xa, pero ao mellor Bueno, dis, a ver. mira, gústame moito o xamón. Vale, Pois pois- dis, pois mira. Pois justame moito o xamón e malo queixo. Me encanta. Xa está. Es que me encanta. Sí. Ui, entón, Bech, non quere dicir que vai a... No, pero bueno, xa... non quere dicir que vai a gañar, non quere dicir que vai a gañar Xulio. É que eso me encanta. Ah, vale. Pero como o outro non probei nunca... Bueno, pode haber sorpresa, pode haber Pode, sorpresa. pode. haber sorpresa. Un aplauso para Milagros, para a Venga. xente que temos aquí no Voltas co Prato con nós, que son maravillosos. Vamos alá. Vamos a empratar, Xulio, por favor, que quero ver iso. Vale. A ver, Bueno, pues mira. móstrame como tes iso. Non tes nada co que Nada, asasinarme, non? estás- Nada, todo ben? Estás seguro? Estou seguro, Mira, vale. vamos a empezar a poñer unha camiña desta especie de pesto vermello que temos. Ala. Mira que color ten, Vale. Recordamos a xente da casa que temos unha cama dunha especie de pesto, Sí, podemos non- dicir, non é un pesto Non é exactamente, pero bueno. Per se, pero poderíamos Temos dicir que é máis ou tomate, menos piñós, Tomate, a folla da acelga, Vale, baba. o ceboleta, Ceboleta, allo, allo. aceite de oliva e o tomate triturado e Moi concentrado. ben. Aquí Moi temos ben. as pencas xa rebozadas, Hola. que as temos xa aí encima. Que Estas aspecto, son eh? as folliñas Que me queimaron a que min. te queimaron a ti, que eres un pupitas, pero para conseguir isto, para lucir hai que sufrir. Témoslle que dar un aplauso a Xulio Mato. Témoslle que dar un aplauso. Fixadevos que prato tan maravilloso. E como Moi non, ben, moi ben. como non hai pesto galego sin galmesán, pois Vale. botamos Un pouquiño de queixo relado. Un pouquiño só. Perfecto. Xulio, fantástico. Vamos ver o de Begoña. Veña, vamos alá. Aí Vamos vai allá. Begoña. Mira. Metendo as súas pencas que xa meterán na salsa. Xa meterán na Estaban salsa, sí. como reafogadas, non afogadas na súa salsiña. Aí. Hola. Este é un platiño de cuchara. Vale. Que lle fixen fritiño uns costros de pan, que lle dan o crujiente. Eso así. que é pan, dixeches? É pan, sí, un pouco. Este é millo, debe ser de millo de trigo, Sí. e un pouco de centeo. Que chulo, que bonito, eh? Fixenlle uns crujientes de xamón, que solamente é meter o xamón no propio aceite, que fritimos as pencas, Hola. colocamos así, Que guai. e uns tomatiños. Sí, todo eso, Sabes todo por que eso. o metín a fritir? Todo Os iso que me tomates. saltou a min. Mira, os tomates e papelalos. Ala. Que Milagros, queda máis por guai. favor, levántate que chegou o momento de que probes. Veña, ven para aquí. Ven para aquí. Veña, valle dando, Milagros. E mentras tanto vamos coa pregunta de concurso, porque a xente Moi ben. quererá cartos. Vamos alá. Quen lle bota amendo ao seu prato por 50 euros? Begoña Quen é? Vázquez. Eu, Begoña Vázquez. Quen lle bota amendo ao seu prato? Chamen, 50 euros en xogo. Vente comigo, Milagros. Vamos. Vente por aquí, vente por aquí, vente por aquí. Vente por aquí. Chegou a Ponte hora. aquí. Milagros, tens que probar rápido porque temos que rematar o programa, así que tens que comer e darme un veredicto, eh?
É así. 664-483419. Chamade, Mire, si probo eu... Proba, por Dios. No, Pero... tens que probar ti. Tens que probar ti e xa, Milagros, por favor. Ya. Vamos a ver. Ya. 50 euros en xogo, a ver a quen ayudamos. Hola, Teresa de Monforte, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Estou sentado. Bueno, por 50 euros, quen lle bota amendo ao seu prato? Begoña. 50 euros que marchan para Monforte. Un pico enorme, gracias por chamar. Chao, chao. Adiós. Adiós, adiós. Ai, probou un Milagros. Está probando outro. Milagros, tens que probar outro. Me muero. Sabes que pasa, Milagros? Tens que apurar. Me muero. Agora non me atragantarei. No, atragantar non te atragantes. Por un lado temos Es que están de as muerte. pencas de Xulio que tiñan esa camiña, parecía un pesto vermello, máis ou menos, con piñóns, moito tomate, e por outro lado temos as pencas que estaban reafogadas nun caldiño de xamón espectacular que fixo a nosa querida Begoña Vázquez. Milagros de Santiago. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Ai, mira, este está... Entonces que? O de Julio. Quen é ese? O de? Está de Julio. ¡Xulio Matos! Señoras e señores, marchamos. Quedan con actualidade con Hora Galega. Chao. Hasta mañá. Adiós, adiós. Chao, chao. Vou no probar. Gracias, Milagro. Vou no probar ahora mismo. Está de muerte.